Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Rosendo Fernández é un dos persoeiros do noso grupo cultural Nós, a xente do redor, que en min provoca unha sincera admiración. Non só polo que escribe e pola súa mestría ao facelo, senón pola preocupación pola cultura e a súa implicación nela, nuns intres en que dende as institucións non está moi potenciada. Rosendo, ademais de ilustrarnos a miúdo no noso diario local, faino tamén na nosa revista, relatándonos de un xeito didáctico e maxistral as vidas dos persoeiros máis ilustres relacionados con Ourense. Hoxe, na súa quenda diste espazo das madrugadas, no número 21 da nosa revista, Rosendo regálanos un delicioso artigo no que nos fala de José Ángel Valente, titulado Un ourensán universal, Valente, ao que tentarei poñer voz ao primeiro dos parágrafos. Un ourensán universal, Valente. Estamos diante dun gran ourensán, moi recoñecido fora das nosas fronteiras provinciais. Sí, José Ángel Valente, 1929-2000, nado en Ourense no seo dunha familia numerosa, católica e conservadora. Falece en Xenebra, sendo un dos escritores máis importantes das letras hispánicas do século XX. Ademais de intelectual por vocación ideolóxica e asimilación cultural, unha gran obra creativa, poética e narrativa, trascendendo as estreitas marxes españolas da chamada xeración dos 50 e de toda a literatura española da posguerra. Viviu en Ourense, Madrid, Oxford, Xenebra, París, Almería. Herdeiro da tradición mística española, creador de textos cada vez máis profundos e complicados. Un dos seus contos, El uniforme del general, leva ao diante dun consello de guerra en 1972, pola maneira que describe ao exército. A súa traxectoria vital e cultural é tan densa, ademais de polifacética, importante e internacional, que neste escrito para nós, a xente do redor, vai moi resumida. Queridos amigos, continuade ca lectura deste precioso e didáctico artigo do noso querido amigo Rosendo Fernández. Grazas, Rosendo.